Bueno, cando peinades, ¿no? Están todos. Bos días a todos e a todas. Benvidos á cidade de Pontevedra. Imos a comenzar o acto de inauguración da 32 semanas galega de filosofía. E ten a palabra, en primeiro lugar, o vicepresidente da Aula Castelao, don Óscar Rodríguez García. É que me destes mal isto? É que estaba fónica e pensamos que tiña que inaugurar el. Pois, eu creo que me deron outra por aquí. Claro. A presidenta. Xa. Pois, a presidenta estaba fónica, pero mellorou, gracias ao clima da cidade de Pontevedra, e entón pode inaugurar personalmente esta 32 semana, e ten polo tanto a palabra dona Ana Regueira García. Ola, bos días. Cando a Aula Castelao se plantexou a pertinencia de centrar o foco de interés da 32ª Semana Galega de Filosofía na temática da sexualidade, as visións dos diferentes membros da aula foron e siguen sendo moi diversas, pero coincidimos en marcar unha serie de liñas imprescindibles en función das que era preciso vertebrar o programa da semana e que se poderían resumir nos seguintes 4 grandes bloques. Primeiro, análise do desenvolvemento das identidades e prácticas sexuais. Tratábase neste primeiro apartado de abordar a evolución e a historia da sexualidade na sociedade occidental de chegar ás súas formas contemporáneas, para con posterioridade seguir a análise reflexionando sobre as formas que esta adquire en outras culturas e rematar analizando as influencias que as reivindicacións dos colectivos de gays, lesbianas, bisexuais e transexuais teñen na maneira de concebir a sexualidade na actualidade. Segundo, as relacións entre sexualidade e poder. Este segundo bloque comezaría por centrarse na construción das identidades sexuais consideradas aceptables, analizando como estas constitúen formas de control e legitimación do poder, para con posterioridade reflexionar sobre os discursos en torno ao control da sexualidade femenina, a legitimación da sexualidade reproductiva, a sacralización da maternidade, a demonización da liberdade e a promiscuidade sexual ou a estigmatización da prostitución. Tratábase, seguindo a línea argumental da mestra Silvia Federici, de reflexionar en torno a como a caza de bruxas foi o primeiro paso dunha larga marcha cara ao sexo limpo entre sabas limpas e a transformación da actividade sexual femenina nun traballo ao servicio dos homes e a reproducción. Terceiro, os retos da sexualidade no mundo contemporáneo. Neste terceiro apartado, a idea era comezar reflexionando sobre como as tecnoloxías da comunicación e as novas formas de vida están transformando a sexualidade e o erotismo. Neste caso, seguindo a línea argumental da mestra Eva Illuz, cando afirma, hoxe Internet contribúe á posición do individuo moderno como suxeito desexante, que anhela certas experiencias, fantasea con diversos obxetos e estilos de vida e vive nun universo imaginario e virtual. Para xa con posterioridade, reflexionar sobre o que ditas prácticas implican respecto á propia sexualidade na liña do comestre Baudrillard trata de defender cando afirma a sexualidade non se desvanece na sublimación, a represión ou a moral. Desvanécese con moita maior seguridade no máis sexual que o sexo, o porno. Cuarto, neoliberalismo, transparencia e revolución. Neste último bloque tratábase de analizar como a sociedade capitalista da transparencia está destruindo o desexo e con el calquer capacidade de transformación desa mesma sociedade e que só recuperando eros poderemos aspirar a unha transformación do existente. Trataríase, reflexionando segundo a liña argumental do mestre Byung-Chul Han, sobre como o neoliberalismo leva a cabo unha despolitización da sociedade na que desempeña unha función importante a sustitución do eros pola sexualidade e a pornografía. En consecuencia, faise imposible unha acción común, un nós, pois a acción política como desexo común, doutra forma de vida, doutro mundo máis xusto, está en correlación co eros nun nivel profundo.
non queremos nin podemos rematar esta apertura sen agradecerlles ás institucións que fan posible que estemos inaugurando este Congreso o seu apoio e colaboración. Somos conscientes de que son tempos difíciles para sufragar calquer tipo de actividade, máis aínda se son actividades culturais. Gracias pois ao Concello de Pontevedra, á Universidade de Vigo, á Xunta de Galicia, á Deputación de Pontevedra, ao Ilustre Colexio Provincial de Abogados de Pontevedra, ao Parador de Pontevedra e ao Instituto Valle Inclán de Pontevedra por facer posible co seu apoio que podamos sacar adiante este Congreso. Gracias tamén a todos os poñentes que aceptaron a nosa invitación para debatir durante esta semana. Agardamos estar á altura da súa amabilidade para con nós e que vostedes disfruten desta experiencia e do seu paso por Pontevedra, tanto como nós estamos disfrutando da súa presencia neste foro. Por outro lado, queremos agradecerles a vostedes, o público, que ano a ano participa e toma parte na semana o seu compromiso e lealdade para con nós. Xa para finalizar, permítanme, non quero nin podo finalizar sin agradecerles aos meus compañeiros da Aula Castelao todo o seu traballo e esforzo. Grazas polo traballo, polo compromiso e, sobre todo, pola integridade. Xa para finalizar, permítanme apropiarme dunhas verbas do mestre André Bretón para resumir a razón de ser da semana que hoxe lles presentamos, porque o único arte digno do home do espacio, o único capaz de conducir máis alá das estrelas, é o erotismo. Ten a palabra dona María Adrio Taracido, vicepresidenta do Ilustre Colexio Provincial de Abogados de Pontevedra. En primeiro lugar, non soy vicepresidenta do colexio. Agora soy membro da Xunta do Colexio de Abogados. Estamos encantados de colaborar con esta importante organización de la Semana de Filosofía, Galega de Filosofía, que sempre organizan. Quero decir solo unhas verbas que nosotros, a través, os abogados, a través do turno de oficio, sobre todo, porque tamén hai a veces abogados que levan particularmente os asuntos de violencia de xénero e tal, pero casi todos son do turno de oficio. Defendemos a vítimas de violencia de xénero, vemos delitos tamén de violación e tamén e de abusos, e llevamos tamén, incluso conocemos la outra parte, la outra cara tamén de los delitos sexuales, o sea, la víctima y el presunto culpable o el tal. Estamos muy vinculados a todas esta esto a una parte de esto que puede derivar en delitos, ¿no? Por el problema de la sexualidad, pues estamos vinculados a ello, y se realiza a través del turno de oficio. Los abogados realizan esto, una defensa y de los intereses, bueno, de las víctimas o de los presuntos delincuentes, pero con muy poca remuneración, como se sabe, y siempre es una parte muy importante de lo que se realiza en el tema de la abogacía. Y nada más, porque aquí hay expertos en sexualidad y van a decir, yo solo decir que colaboramos, nos parece muy importante colaborar con esta semana y estamos muy agradecidos de que nos inviten aquí a presidir. Muchísimas gracias. En nombre del colegio. Bueno, a ver si no me trabuco ahora. Y En terceiro lugar ten a palabra dona Ana Isabel Vázquez Reboredo, diputada, presidenta da Comisión Informativa de Cultura da Diputación de Pontevedra e concelleira do Concello de Pontevedra tamén. Perfecto, moi ben. Moitas grazas, alcalde. Bos días a todos e a todas. Para min, como deputada provincial e membro da Diputación de Pontevedra, pois é un prazer un ano máis recibir esta invitación para poder participar nestas xornadas, na inauguración destas xornadas, que este ano, despois xa de 31 anos, vamos pola 32ª edición, e versa un ano máis sobre un tema moi de actualidade, onde logo temos todavía moito que aprender, moito que dicir, que é o tema da sexualidade.
Despois de 32 anos organizando semanas da filosofía, a filosofía sigue máis viva que nunca, porque o éxito de estas semanas é que sempre se debate, sempre temos temas importantes, temas de actualidade sobre o que aínda temos moito que dicir. Así como, pois a mellor na década dos 60 e 70 pensaban que en sexualidade xa o tiñan todo visto e dito, está claro que os tempos actuais están marcando que todavía hai moito que debatir e moito que falar sobre este tema tan importante. Como ben decía a vicedecana do Colexio de Abogados, hai moitos temas sobre os que se van a debatir, todos eles relacionada ca sexualidade desde diferentes puntos de vista, porque, como ben se decía nos argumentarios que había en torno á Semana Galega da Filosofía, cando a presentaron, pois non é simplemente un tema íntimo, un tema persoal, sino que a sexualidade ten un tema público, un tema que transcende a todos os individuos e tamén a institucións en o que todos temos que aportar. Espero o desexo, como estou segura, un ano máis que estas xornadas sexan un gran éxito e agradecer unha vez máis á organización, a todos os membros da organización, a Aula Castelao, por conseguir unha vez máis que despois, aínda de 32 anos, sigamos falando de filosofía co gran éxito que facemos o público, que aquí se mostra exemplo de lo. Grazas por traer a Pontevedra estas xornadas e por conseguir que esta cidade e esta provincia sexa, dende logo, o centro cultural esta semana en canto a debate, en canto a actualidade e, por suposto, en canto a cultura. Moitísimas grazas polo voso traballo e pola vosa implicación nestes proxectos. Moitas grazas. Ben, pois agora ten a palabra don José Manuel Corbacho Valencia, vicerreitor do campus de Pontevedra da Universidade de Vigo. Moitas gracias. Ben, bo día a todas e a todos. Gustaríame seguir un pouco as ideas que salientaron meus precesores na palabra. En primeiro lugar, dar a enhoraboa. A enhoraboa aos organizadores, porque estamos falando, a veces hai que mentalizarse, poñer un diante dun mesmo e ver que levamos 32 anos con este, 32ª edición, organizando, vivindo, experimentando, debatindo nas semanas galegas de filosofía, o cal ten un mérito bastante relevante. Eu creo que xa casi increíble nos tempos que corren poder estar durante máis de 3 décadas organizando estes foros de debate e facelo na cidade de Pontevedra, polo cal a Universidade de Vigo comprácese en apoyar, en particular a Vicerreitoría do Campus de Pontevedra, en apoyar esta iniciativa cultural de referencia aquí, porque ao fin de contas apoiar a cultura é unha inversión para todos e para todas, non é un gasto en ningún caso. Ben, o tema, como dicía Ana Isabel, sexualidade está, creemos, de rabiosa actualidade. Non hai máis que ver os medios de comunicación, as noticias que saen sobre todo de cara aos adolescentes e aos máis xovens. E tamén é certo que dentro da Universidade de Vigo existen varios grupos de investigación que se adican ou investigan, fan os seus traballos neste eido, e así tamén se ve reflectido nun dos días, o venres en particular, no que unha das profesoras da universidade, da institución, intervén nestas xornadas, nesta Semana Galega de Filosofía. Así que non me quero estender moito máis, agradezo a posibilidade de poder dirixirme a vostedes para dar a enhoraboa, felicitar a organización. Era que disfrutemos todos esta semana, que podamos ter a oportunidade de debatir, de aprender, de intercambiarnos de o que se trata e de, digamos, de vivir a cultura nesta cidade tamén axudados e da manda da Universidade de Vigo. Moitas gracias. Ben, pois, queridas amigas, queridos amigos, benvidos e benvidas de novo a Pontevedra a participar nesta Semana Galega de Filosofía, que, como decimos cada ano, é un dos baluartes da xenda cultural desta cidade. Pontevedra convírtese nesta semana no facho máis brillante dun país algo agrisallado pola realidade, pero varil e lúcido como calquera pode imaginar vendo o espléndido programa desta cita académica e popular como é a Semana Galega de Filosofía organizada pola Aula Castelao. Digo académica porque acada de sempre un elevado nivel de erudición recoñecido pola grande capacidade de convocatoria e polo voso dilatado percorrido por asuntos
polos asuntos máis punteiros e interesantes da actualidade, sempre abordados a través de personalidades de contrastada valía. É popular porque a través desta cita moitísimas persoas reciben as vosas mensaxes, ben directamente ou a través dos medios de comunicación ou conversas, con necesitados que andamos todos e todas de argumentos acaídos e con sentido de profundidade, en especial neste tempo de elevado nivel de frivolidade cultural e mediática. E como non podía ser de outro xeito, o tema deste ano non defrauda. Filosofía e sexualidade é como decir filosofía e vida cotián, xa que a sexualidade remite, entre outras cousas, a como utilizamos cada un de nós o universo de signos e relacións que nos permiten relacionarnos cos demais, tanto a nivel personal como a nivel social. Estades a abordar, por tanto, un asunto que atinxe o desenvolvemento personal e social do xénero humano e que foi conquistando o espacio que hoxe ocupa na xenda política universal. As cuestións do xénero, a sexualidade, a identidade persoal, os modos de socializar dos individuos a respeito do seu comportamento sempre formaron parte da vida das persoas, das tribus ou dos povos. Hoxe son unha auténtica ponta de lanza na reivindicación dos dereitos individuais máis avanzados. Durante o tempo que levo como alcalde, algúns parecenlle moito, a mí pasoume rapidamente, hai dúas anécdotas que me encheron de orgullo. Despois de visitar Pontevedra, o embaixador xaponés que viña a agradecer a solidariedade de Galiza coa catástrofe que padeceu aquel país, díxome nunha rolda de prensa que na cidade de Pontevedra, ou que nesta cidade, se respiraba armonía, que vindo nun xaponés non está mal. E outro episodio de orgullo foi cando un presidente de Cámara dunha cidade portuguesa de case 200.000 habitantes, tamén despois de visitar a cidade de Pontevedra, hai un ano máis ou menos, dixo que lle parecía unha cidade profundamente democrática. Lembro estas dúas anécdotas porque coas cuestións da sexualidade e a identidade de xénero é todo o que teño que reivindicar. Como cidadán, como home que naceu xa home heterosexual, casado con unha muller tamén heterosexual e sendo pai de 4 fillos, reivindico armonía e democracia. Porque con idéntica naturalidade lles falaría se eu tivese nacido muller e decidise convertirme en home, ou simplesmente decidise adoptar comportamentos normativamente femininos no vestido, o peiteado, a maquillaxe ou as xesticulacións. Son decisións que só afectarían a miña vontade, como a miña vontade obedezo cando decido seguir sendo simplemente como son. Pero se a armonía é sobre todo respeto ou diferente ás súas decisións íntimas e personais, a democracia é sobre todo a igualdade de todos, non só ante a lei, senón ante a sociedade, ante o acceso aos bens materiais e aos dereitos básicos. Xa é hora de ir superando eses chamados comportamentos comprensivos ou, peor aínda, tolerantes coas persoas diferentes, que só agochan un inconsentible paternalismo. O que sí debemos comprender é que os avances neste tipo de asuntos non se fan do día para a noite, e por moitas mulleres con barba que gañen o Festival de Eurovisión. Que os grandes acontecimentos ou personaxes mediáticos adoiten posicións claramente alonxadas das normas imperantes non supón que a sociedade as acepte automáticamente. Son pequenos pasos que axudan a libertade de expresión individual cando non se convirten en números circenses para a mofa e o divertimento frívolo. Por iso, sesións como estas da Semana de Filosofía contribuyen como poucas á normalización das cousas relacionadas coa sexualidade e por iso son tan necesarias na contribución dun mundo
máis doado para todas e todos nos ámbitos familiares, educativos, nas comunidades rurais, nos espazos urbanos, en xeral na vida social, cultural e deportiva, nas comunicacións mediáticas, en todo o que ten que ver coa expresión personal, sentimental, afectiva, sexual e social en todas as súas variables. Eu seguirei loitando porque esta cidade sexa cada vez máis armónica e máis democrática, máis inclusiva, máis igualitaria, máis decente en definitiva, aparcando as diferenzas e celebrando o positivo que cada un pode aportar aos demais. Moitas grazas a todos e a todas. Feliz semana de filosofía que declaramos en conxunto inaugurada neste momento. Moitas grazas.